puñal non pode atravesar a súa carne, nin as balas o seu cráneo. Todos os que o desafían a duelo ven como o holandés os atravesa nun xesto de tedio no seu ollar insólitos. Un día, en 1784, en Xénova, foi recoñecido por un mariñeiro que estivera con ele 32 anos atrás, en Lisboa, no medio das ruínas do terremoto famoso. Eu a ti coñezo. Eu a ti non. Eu a ti coñezo todo. Estou farto de coñecerte. De quen é o sacar? Eu vim sacar noutro sitio. Non creo, sempre a levo no mesmo sitio. Xa sei! Ti és o holandés errante.